Ante a polémica xerada polo borrador do anteproxecto de modificación da Lei de Saúde de 2008, o PP viuse obrigado a aclarar as vantaxes que levará aparellada esta reforma. No que respecta ao Barbanza, a principal será a creación da figura do Distrito Sanitario. Haberá en total 14, integrados nas 7 áreas sanitarias que xa existían ata o de agora. Créase a figura do Distrito Sanitario. Había 7 estruturas organizativas de xestión integrada, 7 grandes hospitais que agora transfórmanse en áreas sanitarias. A denominación de área aparece na legislación como tal e, sin embargo, a definición de estrutura organizativa de xestión integrada non se corresponde coa definición actual das leis. Dentro destas 7 áreas fanse 14 distritos e cada distrito vai contar cun hospital e ese distrito vai blindar a existencia do hospital. Entón, Ribeiro ou Barbanza, a toda agora, estaba incluída na área de Santiago. Había unha área que era Santiago e Barbanza. A partir de agora hai unha área que é a área de Santiago, hai un distrito que é o distrito de Santiago e un segundo distrito que é o distrito do Barbanza. É dicir, teñen estruturas similares todos os 14 hospitais de Galicia. Entre os avances presentados polo deputado popular, destaca tamén a creación dos itinerarios entre categorías que outorgarán maior versatilidade aos profesionais sanitarios e abrirase a participación nos consellos de saúde ás asociacións de pacientes. Crearase ademais unha comisión interdepartamental entre as consellerías de Sanidade e Educación. Nos consellos de saúde de área van a participar as asociacións de pacientes que non estaban contempladas na Lei de Saúde. Se contemplaba a participación de concellos, de sindicatos, pero non de asociacións de pacientes que ahora mesmo están constituídos na Consellería como Consello Asesor dos Pacientes. É un órgano que asesora a Consellería en calquera proxecto de saúde. Os populares defenden a total transparencia na tramitación do borrador en fase de estudo das numerosas alegacións presentadas durante o período de exposición pública.